As xornadas Valle Inclán cumpren este ano as súas bodas de prata, 25 anos. Por tal motivo, a dirección do Museo Valle Inclán e o Concello, principais valedores destas xornadas, decidiron realizar unha programación especial por tal efeméride. Como é habitual, as propostas tratarán de satisfacer a todo tipo de públicos, non só aqueles que demandan un contido especializado, senón tamén a aqueles outros que buscan un carácter máis lúdico, sen esquecer tampouco as actividades dirixidas á comunidade educativa nos distintos graos de ensinanza. Pretenden achegarnos a figura de Valle Inclán a todos os públicos con propostas de carácter lúdico e outras dirixidas á comunidade educativa nos distintos graos de ensinanza, sin esquecer, por suposto, a significativa presenza do contido especializado que sempre caracterizou a estas xornadas. Facer fincapé nos centros educativos e contar con todos os nenos e nenas do Concello. Entonces hai programación para todos eles, porque, bueno, creo que hai que poñer en valor a Valle Inclán e creo que con eles é moi importante. Conferencias, teatro, recitais ou presentacións de libros serán algunhas das propostas que se levarán a cabo, sen esquecer tampouco as exposicións. Unha delas, ademais, cun carácter especial, o recoller a través de imaxes os 25 anos da historia destas xornadas. Moitas das fotografías son tomadas dos xornais da época, outras son do noso arquivo, que son como recrear 25 anos de historia das xornadas de homenaxe a Valle Inclán. Quisemos darlle protagonismo ao público, os veciños de todos os colectivos e de todas as edades, rapaces que eran pequeniños e rapazas que eran pequeniñas e que ahora son mociñas, xente que era que era so veciña, ou se xa non somos so veciños, estades todos recreados aí, porque queremos que a exposición todo o pobo e toda a comarca, porque hai xente de toda a comarca, e de Compostela e de Coruña, se sinta representada. Na presentación das xornadas tamén tomou parte o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. Na súa intervención puxo de manifesto o compromiso da Xunta para seguir trasladando a novos públicos o legado dun autor universal e clásico, como é o caso de Valle Inclán. Na programación deste ano hai de todo durante estas semanas. Hai exposicións tamén, como comentaba agora Antonio, é dicir que hai todo para diferentes públicos que queiran achegarse un pouquiño máis a esta figura, como digo, fundamental das letras universais e da literatura universal e, por suposto, internacional.